Vai de conto, María. Vai de conto e vai de camiño. De camiño de Santiago. De camiño de Santiago da oh. man de Sara Sánchez e eh, Grazia Iglesias, pois vou camiño valentiño. vai valentiño a verdad, Valentinho, Valentinho facer o camiño, efectivamente. Eh, valentiño dirse, vai valentiño a facer o camiño porque realmente o conto é rimado, eh? Por eso, oh, eh? é bonito. Pois mira, o pingüín Valentiño decidiu facer o camiño. O día de partir, ninguén o foi despedir. Oh. Entón, Valentiño marcha co seu sombreiro, coa súa contemplora con Vamos, agua, que vai, e co seu pano amarelo. Vai de, de arriba abaixo de, de Vai peregrin, preparado no. para... Pere... Claro, pero um, vai atopando distintos amigos que consideran que non está perfectamente para ir de peregrino. E entón, pues, van, van cousas, claro, ah, unha capa, un casato, vai, engadindo cousas, non? Unha mochila, que é peregrino sin mochila, verdad, non, non é non é peregrino, pois. Pues. Sobre todo, sobre todo de agora, eh? Claro, por eso. Porque bueno, antes, un, con un saquiño iba que tal, pero de agora... Bueno, pois, pues, eh, eso, Valentino e ademais, os personaxes que xa topa polo camiño tamén, tamén teñen ese puntiño, verdad, <laughs> de interesante sí, ahí, ahí, e con... Mira, cada un vai lle dando o que considera que lle fai falta lle fai para falta. facer o camiño, non? E vamos rimando. Pois, unha forma de facer o camiño con rimas e ademais uh -huh. con un personaxe bastante peculiar, non? Sí. Como é Valentiño. Vale, pois creo que para os máis para os máis pequenos vaillle axudar a comprender o que é o camiño. Seguro que algo algo saben, pero eh como se como se peregrina, non? Porque uh -huh. non podemos ir así de de calquera maneira. E seguro que tamén nos explica ou podremos comprender todos os símbolos que leva uh -huh. o peregrino, desde a concha ao bastón. Eh, Bueno, non me cosa... explica moito porque van metendo demasiadas cousas. Cosas. Eh. Ai, bueno, pues pero pues... poderemos saber diferenciar isto non isto eh, sí. para para outro lado. Eh, moito as as ilustracións, son senceres, sencillas, sí, sí, sí. pero pero teñen así un punto difer eh, diferente. Pois, evoca o Pois, evoca o camiño, como di María, que é o título do libro, para Boca camiño